pouco como receptores coa simple vibración emotiva do que acabamos de ler. Se temos a posibilidade de, porque temos suficiente información, porque nos gusta e porque leímos moito, de afondar en estratos de lectura máis críticos ou máis analíticos, pois, en fin, moito mellor, moito mellor. Por lo tanto, en relación con isto que acabo de decir, que a poesía non sustitúe, non estiliza, non embelece, que o discurso poético non consiste na superposición de adornos ou de ornamentos sobre outra realidade, nesa mesma liña hai que decir que a imaxe non consiste na sustitución do termo real, que seguramente nas clases de literatura, cando estudiaches bacharelato, vos falaban de termo real e termo imaginario. O termo, por exemplo, na imaxe anterior, dime onde vas, miña cerva ferida, o termo real sería muller namorada, o termo imaginario sería cerva ferida. Pois ben, a imaxe non consiste na sustitución do término imaginario, do término real, perdón, do termo real polo termo imaginario. Non é unha sustitución, é simplemente a creación dun novo significado. Créase, si a relación é A igual a B, o sea, término real igual a término imaginario B, o resultado é C, un novo significado. A imaxe é un novo significado. Leovos unha cita un pouco longa dun poeta e crítico cubano que ten un libro titulado Poética, que para min é unha das xoias da reflexión sobre a poesía desde a perspectiva da experiencia do creador, un libro que se chama así Poética, e que di o seguinte: a poesía non é figura, senón substancia. Non é linguaxe indirecta, senón directa. Non é eludir, senón afirmar. Non consiste en estilizar ou sustituir a realidade mediante operacións como desprazar os atributos dunhas a outras apariencias, atribuir ás cousas cualidades irreais, superpoñer os tempos e os espazos, senón penetrar esa realidade única sen dualismo posível, mediante un acto develador e creador, tamén único. Acto polo cal sempre albiscamos o máis que hai nas cousas. Esta é a visión que teñen os poetas que viñan da tradición dos videntes, dos poetas visionarios de finais do século XIX, no? Rimbaud, Baudelaire, Mallarmé, etc. Aqueles poetas que querían que, ou que pensaban que, e creían, estaban convencidos de que a través do poema, e moi especialmente a través do símbolo, o poeta alcanza a ver o que hai máis alá das apariencias, no? Algo así como nunha especie de operación máxica que ven fornecida, que ven facilitada polo propio discurso, pola propia linguaxe. Hoxe non podemos aceptar esa visión, eu diría, un pouco mística, que faría aos poetas seres un pouco divinos. Sen embargo, o poeta é o primeiro sorprendido, unha vez escrito o poema, cando descubre que se lle revelaron aspectos da realidade que antes de escribir descoñecía. E por qué? Por que se nos revelan aos poetas aspectos da realidade que antes non coñecíamos? Pois porque é a propia linguaxe a que conserva no seu interior, diríamos, esas potencialidades significativas. É dicir, estás escribindo un poema, tes máis ou menos claro o que vas decir, tes un ritmo, tes unha tonalidade, pero non sabes exactamente por onde vas. Sigues escribindo, e nun momento dado, a propia linguaxe vai creando información, entre comillas. Vai creando novos significados que resultan reveladores e sorprendentes moitas veces para o propio autor. Bien, decía Vitier, acto polo cual sempre albiscamos o máis que hai nas cousas e en nós, o exceso gracioso e tremendo, a descoñecida sobreabundancia que nos sustenta. A cita, bueno, pode ser un pouco exagerada en algúns aspectos, pero eu creo que dá no clavo sobre o que vos veño dicindo en relación coa imaxe como un elemento que non é superposición de unha realidade sobre outra. Eu, cando falo de imaxe, e non só eu, claro, hai críticos que, cando falan de imaxe, engloban no concepto imaxe metáforas, comparacións, símbolos,
alegorías, etc. Non? Imaxe é un término xenérico que fai referencia a todo tipo de analoxía. Se quixéramos matizar, pero non é esta a ocasión, deberíamos distinguir metáforas de símbolos, de alegorías ou de comparacións. Logo, nas fotocopias que vos pasamos, veremos algunhas diferencias. Pero sí ten especial interés para nós o símbolo. O símbolo entendido tanto como un recurso, como un procedimento utilizado polos poetas, como unha realidade significativa previa, que está un pouco na historia da humanidade, que aparece nos nosos soños, que aparece nas representacións pictóricas, escultóricas, que vive na tradición, nos relatos orais, etc. Non? Para Jung, o símbolo non substitúe, mentras que, en cambio, para Freud, sí. Freud ve nos símbolos a representación de outra cousa, non? Casi sempre relacionados coa sexualidade. Os obxectos alongados en relación co símbolo fálico, co falo, por exemplo. Non? Pero para Jung o símbolo non é unha sustitución, e, en ese sentido, coincide co que estamos dicindo da analoxía da imaxe poética. Non? É unha nova realidade que permite unha operación transformadora. A persoa que percibe nel mesmo o símbolo co que soñou, por exemplo, ou, en fin, ou que se lle aparece por calquera outra vía, pode utilizalo intuitivamente, por suposto, para obedecer, por decirlo así, os guiños, non? As suxerencias, as promesas que ese símbolo nos fai. A diferencia de Freud, que en cambio veía o símbolo casi como unha condena, non? Si soñas con... Bueno, non sei moi pouco sobre a interpretación dos soños, pero, en fin, é todo bastante duro en Freud. E en Jung parece como máis liberador, sin que eu me declare ahora jungiano en absoluto, porque non me vou meter en terreos que non controlo en absoluto. Bien, vou concluindo esta parte primeira de teorización, porque me interesa moito, en fin, o intercambio de lecturas entre vos e comigo sobre as imaxes que van aí neses papéis. Temos que diferenciar tamén a imaxe tradicional, término evidentemente vago, pero en fin, da imaxe máis moderna. A imaxe tradicional é fundamentalmente de tipo analóxico e de analoxía racional. Por exemplo, se collemos un poema de Quevedo, somos capaces de interpretar e de asegurar que cando di X está dicindo, se está referindo a isto, e, por exemplo, pensemos en Góngora. Góngora é un poeta moi oscuro, moi complexo, que foi, entre comillas, traducido polos críticos, posto en prosa para que o entendésemos racionalmente. Operación que a veces é necesaria, claro, sobre todo desde o punto de vista pedagóxico. En fin, nas analoxías de tipo tradicional hai unha relación lóxica entre A e B. En cambio, na lírica moderna, na poesía a partir de finais do XIX e, sobre todo, a partir do surrealismo, a analoxía é moi subxectiva, é o poeta o que inventa por pura decisión subxectiva, moitas veces con escrita mecánica, coa escrita automática do surrealismo, as relacións entre os elementos que crean a analoxía. Por iso distinguimos imaxe tradicional de imaxe irracional ou visionaria. Son os dominios do subconsciente da arte contemporánea que entran a formar parte do discurso artístico e do discurso poético. E, por último, eu quixera tamén que esta aula, que esta clase servise como incitación para que, como artistas, reparásedes na enorme potencialidade que a poesía ten para vos, porque na poesía hai enormes cantidades de suxerencias, de suxestións para a creación plástica, visual, bueno, ao revés tamén, por suposto, ao contrario tamén. É dicir, o diálogo entre poesía e artes visuais debería ser moito máis natural do que o é. Claro que hai moitos pintores, sobre todo pintores, verdad?, que acuden á poesía, pero debería ser, insisto, máis fluida e máis fructífera a relación entre ambas artes. Bueno, en estas fotocopias veñen unhas claves á dereita, que, en fin, sería preferible que non viñesen, pero acabamos de facer agora
as fotocopias. Quero dicir, eran claves miñas, eran notas aí á dereita, escritas a lápiz, eran notas miñas para darvos eu, despois de que houvese entre nós un intercambio de interpretacións, pero bueno, aí está. Puxen poemas moi coñecidos de poetas galegos, de poetas moi coñecidos como Manuel Antonio, Álvaro Cunqueiro, Luz Pozo Garza, Antón Avilés, Xavier Rodríguez Baixeras. Hai un poema meu, non por ser moi coñecido, sino porque Goethe me dixo, mete un teu, e un dunha rapaza moi nova chamada Olalla Cociña. Ben, vamos a ler o primeiro poema, o de Manuel Antonio, que é un fragmento, non está o poema completo, pero, en fin, pode ser suficiente con este fragmento. Fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Roubáronos o sol, o paquebote esmaltado que cosía con liñas de fume, áxiles cadros sin marco. Roubáronos o vento, aquel veleiro que se evadeu pola corda floxa do horizonte. Bueno, aí puxen eu unha serie de cosas, olvidádevos do que está aí apuntado e pensade un pouquiño. Eu calo un pouco e espero que me digades algo. O que se vos ocorra, calquera cousa vale. Bueno, este é un poema, digamos, que se entende, non? Que creedes que quere expresar fundamentalmente aquí o poeta? No, xa estou intentando. A ver, tú... No, eso no, eso. Claro, vale. Sí, no. Bien, efectivamente, convén descifralo, primeiro. Fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Bueno, sabedes que Manuel Antonio era mariño mercante. De 4 a 4 é o seu libro principal e o título representa, en fin, un pouco a idea da guarda, do mariño que está de guarda de 4 a 4, o sea, todo o tempo, non? Dime, ¿cómo? Voy a probar suerte. Muy bien. Pues, dado que reitera 2 veces o roubaronnos, pues hay un cierto sentimiento de pérdida. Efectivamente. Entonces, dado que está enrolado en un barco, será pérdida por la terra. Exactamente. Sen dúbida. É o aillamento, verdad? É a soidade absoluta do home embarcado. Non importa quen lle rouba o sol desaparece, ao desaparece o sol é a oscuridade total, é a perda tamén do referente, da costa, está, imaginamos, o barco no medio do mar, pero fixadevos que se queda só o mar, o barco, imaginamos, incluso o mar se queda solo, hai unha especie de identificación, hai unha visión cósmica, na que se identifican os mariñeiros, nós, o barco no que os mariñeiros van e o propio mar. É todo o mesmo. En ese baleiro absoluto que é o mar aberto, o océano, todo se funde nunha mesma unidade. Eu puxen aquí carácter solemne, divinizado do mar, ao ir con mayúscula. Esa relación de divinización dos mariñeiros ou dos mariños respecto ao mar, que é a súa vida. Roubaron o sol, como decías ti, efectivamente, alguén fai desaparecer o sol, e, por tanto, ven a escuridade que intensifica a soidade. E agora, unha imaxe moi visual, moi de pintor, o paquebote esmaltado que cosía con liñas de fume áxiles cadros sin marco. Esta imaxe enténdese moi ben, verdad? Estamos vendo de lonxe o paquebote, un tipo de barco, esmaltado, moi ben pintadiño, que vai cosendo con liñas de fume, é dicir, bota fume pola chimenea, vai avanzando polo horizonte, e é como si estivese cosendo con liñas de fume cadros sin marco. Bueno, acabo de decir é como si, e ao decir é como si, cometo un erro de interpretación. Non é como si,
é exactamente así. O que o poeta quere decir é que o paquebote vai cosendo con liñas de fume áxiles cadros sin marco. O poeta quere decir exactamente o que di. Pero aquí se usase, penso, unha alusión a un tópico, non? Porque considerar que o mar, que a mar, con un barco con fume é material pictórico, é ir a un lugar común, de certa maneira. Quer decir que ele está sinalando esa comparación con cuadro, ao dicir que lle falta o marco, pero as condicións as ten. Pero, de certa maneira, se hace un tópico aí. Pero cando dices tópico, dilo como algo negativo, que infravalora... Non. Eu respeto a Manuel Antonio, pero digo... No, no. Algo hai aí deso, non? É que pode haber ironía, incluso. Pode haber unha ironía, non? Hai un punto de frivolidade voluntaria na poesía de vanguarda, a veces referencias a cosas casi incluso cursis, con plena vontade, non? É dicir, hai na poesía de vanguardia, de vez en cando vemos eso, toques, pequeños toques como de algo que nos sona, que nos pode sonar, o como di Ángel, atópicos, pero atópicos que están ironizados, non? Bueno, evidentemente, ningún poeta está libre de que se lle faga unha crítica e decir, bueno, isto é un gran tópico. Bueno, podía ser, nunca o vin así en este caso. Bueno, tamén puxen aí imaxes encadeadas, vedes como se van conectando unhas cos outras, é moi típico da poesía de vanguardia. Na poesía de vanguardia, moitas veces, sobre todo no creacionismo, Manuel Antonio está moi próximo a esa liña, o poema se fai prácticamente con imaxes, unha imaxe detrás de outra. Se trata de acumular imaxes, non? O paquebote esmaltado cose áxiles cadros e despois unha nova referencia ao barco, o veleiro que se vade pola corda frouxa do horizonte. Se vade. Como unha línea, sí. Sí. Incluso aquí tamén habería unha utilización irónica da linguaxe coloquial. Estar en la cuerda floja, non? Estar na corda frouxa, unha corda na que podes romper e podes caer, non? O sea, unha frase, digamos, corda frouxa é unha frase feita, é un sintagma lexicalizado e incorporado ao poema, cobra, é dicir, contextualizado nun novo discurso, como é o poema, cobra un novo significado, un novo sentido, non? Tamén apuntei aí animismo de vanguarda, é outro recurso da poesía, ou de certas liñas da poesía de vanguarda, o animismo, é dicir, a atribución de valores animais ou animados, humanos, a realidades non humanas, como ese paquebote que cose, o veleiro que se evade, o mar que queda só, en fin, son realidades non humanas, son realidades artificiais, obxectos, que cobran valores humanos. Isto é un recurso, repito, moi típico da poesía vanguardista. Bien, Álvaro Cunqueiro ten unha primeira etapa moi interesante, pero menos coñecida que a posterior, como poeta de vanguarda, co seu libro Mar ao Norde, con este libro Poemas de si e non. E despois pasa a unha fase que se chama neotrovadoresca, de reutilización da poesía medieval dos trovadores para darlle unha nova visión, en fin, onde se concilia a tradición coa modernidade. E eu seleccionei estes dous versos de Poemas de si e non, que di así: a mañá viñéralle de moi remotamente lonxe unha gracia sutil de microscopio. Aí non hai ninguna anotación miña, por tanto, espero polas vosas anotacións. Eu creo que son dos versos maxistrais. A mañá viñéralle de moi remotamente lonxe unha gracia sutil de microscopio. Tedes mirado algunha vez a través dun microscopio? Que sensación
produce a ollada a través do microscopio. Bueno. Nitidez, concentración, condensación, incluso eso de meterse ahí dentro, un vive parece que se está incorporando al micromundo, ¿no? A un mundo muy pequeño o muy grande, como decías, sí, puede ser en fin, o mundo planetario que se pode observar a través do microscopio. Bueno, pois atribuirlle a mañá, a luz da mañá, a atmósfera da mañá, esa gracia de microscopio, eu creo que é un acerto enorme por parte de Cunqueiro, non? Donde está a imaxe? Bueno, pois é realmente na sorpresa de que a atmósfera, por decirlo así, que estaría no interior desa visión que podemos ter a través do microscopio, esa atmósfera ven voando co aire da mañá. Ademais ven de lonxe, ven de moi lonxe. Ese aire de microscopio ven de moi lonxe. Fixadevos nos seguintes versos de poemas de Xienón, que son absolutamente surrealistas, podían de verdade constituir unha imaxe surrealista, feita por un pintor surrealista. Sí. Aquí non, digo, na mañá viera de moi remotamente longe unha grabación de microscopio, un sentimento de felicidade vitalista, non é? Sí, claro, claro. Un sentimento vitalista do acontecemento da nova mañá, do nova Efectivamente. posición. Sí, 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 porque ademais este é un poema que forma parte de un libro de poemas de amor, de mocidade, e en ese libro, tanto en poemas de Xienón como no anterior, en Mar ao Norte, pero sobre todo en poemas de Xienón, Cunqueiro está falando dun amor juvenil que o enche de entusiasmo. E esa gracia da mañá acompaña, por decirlo así, é cómplice da propia felicidade do suxeito lírico, non? Ese é un bello tópico tamén, un bello topos da literatura de todos os tempos. A identificación do estado de ánimo do poeta ou do personaxe do poema co unha natureza que é cómplice do poeta, non? Bueno, pensade, por exemplo, nas cantigas de Amigo medievais, onde a muller namorada fala co mar, fala cos pinos, cos piñeiros, fala coa natureza, e a natureza é amiga. Bueno, pois en este caso, efectivamente, como di Ángel, aquí percibimos unha sensación de plenitude, de vitalismo, de plenitude e de felicidade, porque esa mañá, en fin, iluminada, absolutamente iluminada, con esa luz intensa e condensada do microscopio, pois é un pouco a resposta, o eco da propia felicidade que o poeta sente, non? Bueno, ela andaba núa polos aramios das lámparas. El tiña un cóbado descolgado do seu lado esquerdo e unha balaúnda de habitacións estreitas rubíalle até os ollos. En este libro, Poemas de Xienón, hai prodixios. Os namorados viven en auténtico estado de arroubo e de loucura, non? E entonces acontecenlles cousas extrañas, maravillosas, prodixiosas, como isto, que ela andaba núa polos aramios das lámparas, tal como o poeta o di, por aí arriba, voando, as lámparas vistas como se fosen andamios, non? Bueno, non sei se aquí quererá decir, porque hai unha confusión en esa época entre alambre, aramio, ou quere decir andamio, non sei moi ben. Bueno, e el ten o cóbado descolgado do lado esquerdo e unha balaúnda de habitacións, un balbordo, un ruído, unha acumulación confusa de habitacións, súbelle até os ollos. Bueno, é unha especie de caos positivo, unha especie de confusión emocional, pero eu creo que este poema, que ten moito, por suposto, de perspectiva irracionalista, pois, e de visión, de algo visionario, sería perfectamente unha imaxe plástica que poderíamos pintar, verdad? Perfectamente, non? Eu creo que incluso isto dos corpos fragmentados, os corpos convertidos en monecos articulados, está na pintura, verdad, dese tempo. Estaba pensando en Giorgio de Chirico, por exemplo, non? Ou en Dalí mesmo, non? Corpos distorsionados, tal.
Se vos ocurre algo sobre estos poemas, sobre estos versos de Cunqueiro, los tres que acabo de leer? Sí. Lo que veo es una correlación en el tono quizá al ser del mismo libro. Claro, con anterior. Sí, con el anterior. Sobre todo digamos, la desestructuración del equilibrio, ¿no? Ajá. En los versos anteriores veo como una especie, en términos cinematográficos, un zoom-in, zoom-out constante. Es decir, la cámara se acerca y se aleja. Ajá, muy bien, muy bien, muy bien. Sí, moi interesante. Eu recordo que cando daba clase, porque eu estou felizmente xubilado en este momento, pero cando daba clase, eu di clase en bachillerato, ás veces, eu non sei moito de cine, pero, en fin, tiña 4 nocións elementais. E resultaba enormemente útil aplicar a perspectiva cinematográfica aos poemas, sobre todo aos poemas onde hai movimento, non? É dicir, a visión en contrapicado, a visión en picado, plano xeral, todo eso é moi aplicable ao poema. E, efectivamente, aquí hai unha visión que podría ser cinematográfica, sen dúbida ninguna. Sí, a poesía tamén se presta para ser filmada, ou pode ser un incitador para a imaxe cinematográfica. Pasamos a un poema de Luz Pozo Garza, unha poeta máis nova que Álvaro Cunqueiro, vive aínda, unha poeta da xeración. Bueno, aquí eu seguín unha orde cronolóxica. Manuel Antonio, un poeta de vanguarda dos anos 20, Álvaro Cunqueiro comeza sendo un poeta de vanguarda, pero é posterior a Manuel Antonio, e despois, bueno, evoluciona hacia formas máis actuais. O seu gran libro, se vos gusta a poesía, se non leichedes, recomendo vos que leades Herba aquí e acolá, o seu gran libro, publicado no ano 80, e un dos mellores libros de toda a poesía galega, para min, de todos os tempos. Herba aquí e acolá. E Luz Pozo, perdón, é que isto está grapado, non é Luz Pozo. Detrás temos a Uxío Noboneira. Cara a Monforte de Lemos, montes marelos de pan. Cara ao Incio, como navíos, nebras brancas de vagar. Bueno, Uxío Noboneira vivía no Caurel, e este poema está escrito desde ese punto de vista, desde esa perspectiva. Está mirando cara a Monforte de Lemos y ve, desde donde está situado, ve montes marelos de pan. Y luego mira cara ao Incio, en dirección quizá oposta, y como navíos ve que van as néboas, nebras, no dialecto do Courel, van devagar. Aí puxen falsa imaxe, metonimia lexicalizada. Xa vos din a pista. Alguén sabe por que poño aí falsa imaxe e suliño a palabra pan? En principio, cando lemos montes marelos de pan, nos imaginamos que o poeta está identificando eses montes amarelos coa cor da cortiza do pan, non? A codia do pan amarela, o monte amarelo, incluso o monte redondiño, como se fose un bolo, unha bola de pan. Ese é o efecto de lectura que percibimos se non sabemos que no Caurel un pan é un campo onde se cultiva trigo do que logo se obtén o pan. Eles din ali, no Caurel din, bo o meu pan, ali está o meu pan, e o pan é o campo en sí. Entón, cando Noboneira dice montes marelos de pan, non pretende facer unha imaxe. Sin embargo, faina, porque a fai para determinado tipo de lectores, non? Es decir, os diversos estratos de lectura, a veces, o sea, un estrato de lectura, digamos, menos fondo, favorece a percepción dunha imaxe que o poeta non tiña intención de facer, pero, bueno, aí queda. De feito, chamarlle a un campo, chamarlle un pan, xa é, na lingua común, xa é unha imaxe. Sabedes que existen imaxes non solamente na poesía, na lingua común, usamos metáforas, usamos símbolos. Isto sería unha metonimia, é dicir, a utilización da parte polo todo, ou o produto pola causa. Neste caso, o campo que produce pan chámase pan. Eso se chama unha metonimia. E digo metonimia lexicalizada porque está incorporada xa ao léxico. Como hai tantas imaxes na fala común, ¿no? Cando decimos o cu dunha silla, os pés da cama, o ollo dunha agulla, estamos usando imaxes antropomórficas na lingua común. Bueno, a outra imaxe ten menos valor, cara ao Incio como navíos,
Néveras brancas de vagar. Isto é unha comparación, un símil, porque se usa o elemento de conexión coma cara ao incio, as néboas van devagar como se foran navíos, como se foran barcos. Bueno, a continuación ven o famoso poema de Celso Emilio Ferreiro, o poema que encabeza o seu gran libro Longa noite de pedra. O teito é de pedra. De pedra son os muros e as tebras. De pedra o chan e as reixas. As portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas, son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan, feitos están tamén de pedra. E eu, morrendo nesta longa noite de pedra. Que significa a noite de pedra? Escoitaches alguna vez esta expresión? Sí, verdad? Que a longa noite. Nunca escoitaches falar do franquismo e dos 40 anos da ditadura? Os metían na cárcel unha noite. Ele estuvo encarcelado, por eso... Sí. Esa é a clave vivencial do poema, pero os que leímos este libro cando saeu, este libro se publicou no ano 64, foi un emblema da loita política contra a ditadura. Desde entón se utilizou a expresión longa noite de pedra para referirnos aos 40 anos de ditadura fascista que ocupou España, o país, desde o ano 36 e que aínda colea, non? Bueno, pero resulta, o interesante... Sí. Perdona. Sí, estás... No, gustaríame para darlle o alcance que ten esa frase, comparala con outra que tamén estivo durante toda a ditadura presente nos hogares da xente máis ou menos rebelde, bueno, da xente rebelde, que era a presenza do Guernica de Picasso. Non sei se, claro, vos non tiñades nacido, non tedes conciencia desto, pero era como algo natural. Todas aquelas persoas que tiñan conciencia da situación da opresiva desa ditadura tiñan na casa unha reproducción do Guernica. Do mismo xeito que se empregaba esta outra palabra de unha maneira concreta para referirse aos 40 anos da ditadura. Sí. E se manexaba tamén en ámbitos semellantes. Sí. Curiosamente, o Guernica está tamén nun poema de Celso Emilio que se chama Soldado, que pensei traerlo, pero é moi longo. O poema Soldado conta a experiencia dun soldado que vai á guerra, obrigado, claro, como foron a maioría, e que un soldado inocente, de orixe rural e tal, e que nun momento dado é víctima dun bombardeo, o bombardeo de Guernica. E entonces a descripción do bombardeo é exactamente a descripción do cadro de Picasso. É moi interesante comparar esa parte do poema co Guernica. É un exercicio, en fin, que eu, sin querer meterme en cousas que non me corresponden, debería desfacer. Coller ese poema que se chama Soldado, está no libro Longa noite de pedra, e ides comprobando como Ferreiro vai describindo, punto por punto, os elementos que forman parte do cadro do Guernica. Dice algo así como un cabalo frenético, desenfreado, dice, alcendeuse a bombilla, apagouse a bombilla. Sabedes que no Guernica hai unha bombilla, non? Encendeuse a bombilla, apagouse a bombilla, en fin, e o bombardeo. Bueno, pero volvamos a este poema. O bonito deste asunto é que o que en Celso Emilio Ferreiro, na súa intención inicial, non era a representación, non podía ser a representación dos 40 anos da ditadura, porque o poema se escribiu no ano 37, ou se concebiu, polo menos, no ano 37, pola virtualidade, polo enorme poder que temos os lectores, e a vontade colectiva, acabou convertíndose no símbolo da ditadura. Decías ti, Celso Emilio Ferreiro estivo encarcelado, efectivamente. Celso Emilio Ferreiro estivo encarcelado 2 noites e 2 días no mosteiro de Celanova. Ele estaba na fronte de Asturias e un día, volvendo de permiso, fixo uns comentarios contra o exército de Franco, contra o goberno de Franco e tal, escoitáronno e o encarcelaron e lle pediron pena de morte. Por influencia de familiares, conseguiu librar da cadea e librar incluso da pena de morte, por suposto, pero librou, só estuvo aqueles 2 días en cadea, algo bastante sorprendente e afortunado para él.
E resulta que a celda onde Celso Emilio Ferreiro estivo, que eu tive a fortuna de visitar este verán, nunca estivera no Mosteiro de Celanova, pois a celda era de pedra absolutamente. O teito, o chan, as paredes, todo. E iso é o que Ferreiro quería dicir. O teito de pedra. De pedra son os muros e as tebras. Claro, el vai incorporando a descripción lapidaria, valga ahora a utilización de término lapidario como pedra tamén, a descripción sustantiva, sustancial. Fijaros que en este poema solo hai sustantivos, ¿no? E versos moi cortos. É un poema pétreo en ese sentido, ¿no? É a descripción da celda, pero vai engadindo elementos simbólicos tamén, elementos imaginativos, imaginarios. De pedra poden ser os muros, de pedra pode ser o teito, de pedra pode ser o chan, xa dificilmente poden ser de pedra as portas, moito menos as fenestras, as fiestras, as xanelas. As olladas non poden ser de pedra, verdad? Os corazóns dos homes tampouco, pero fixadevos como no poema vai increxendo esta sensación de peso, de opresión, de bulto pétreo que o esmaga. De modo que xa no poema hai unha pretensión de trascender do simple feito concreto de estar preso. Trascender cara á opresión. O significado fundamental do poema é enclaustramento, opresión, violencia. Pero, como xa dixen antes, Celso Emilio non podía imaginar que íbamos a vivir 40 anos de ditadura e que a longa noite de pedra iba a ser unha noite de 40 anos. A longa noite, bueno, igual, total, non... Hollywood, non, eu non. Digo, a longa noite foi aquela longa noite ou aquelas longas noites que pasou no Mosteiro de Celanova. E eu morrendo nesta longa noite de pedra. Fixadevos, por tanto, como un símbolo, unha imaxe baseada nun acontecemento concreto alcanza valor universal, o sea, valor de símbolo. O símbolo se distingue da metáfora e de outros recursos nese alcance universal que pode ter, que pode chegar a ter, aceptado pola comunidade completa. E que, como digo, trascende da propia vontade do poeta e da propia intención do poeta cando escribe o poema. Vale? Bueno. Ahora ven o poema de Luz Pozo Garza, que me interesa porque ela fala dunha imaxe, É dicir, non se trata tanto das imaxes que ela utiliza no poema, que tamén son interesantes, como do feito de que ela mesma fala dunha imaxe. Fora anunciado amor súbitamente, naquel tempo translúcido de ponlas e paxaros, imaxe revelada no ritmo dunha pedra, na amplitude da onda, na viva nervadura dunha folla, nos camellos en flor, tal vez a mediodía. É do seu mellor libro, Concerto de Outono. Eu escribín sobre este libro, reflexionei sobre a semiótica do amor que hai na poesía de Luz Pozo. Luz Pozo Garza ve revelacións do amor, digamos, ve a linguaxe do amor na realidade natural, na natureza. En este poema está moi claro, non? A natureza presenta revelacións, presenta símbolos, presenta imaxes, ela mesma, que están falando con ela, que están dialogando con ela alrededor do amor. O amor aquí se anuncia súbitamente nun tempo translúcido que nos recorda casi o tempo daquel microscopio de Cunqueiro, de ponlas e paxaros, como sempre, en fin, o paxaro, símbolo tamén da alegría e tal, e as ponlas das árbores, non? Imaxe revelada no ritmo dunha pedra en amplitude da onda. Relacionemos eses dous versos. Ritmo nunha pedra, amplitude da onda. Que quere dicir? O ritmo dunha pedra. Exactamente. Ela tira unha pedra á auga, ao tirar a pedra á auga, esa pedra crea unha onda, e ela lee en ese dibuixo, en esa onda que se crea sobre a superficie do estanque, lee unha mensaxe de amor. Por eso eu falo de semiótica do amor, dun código, digamos, dun código no que se fala do amor a través das imaxes producidas pola natureza. E ademais de que ese amor se anuncia e se revela nas ondas da pedra tirada ao estanque, tamén se lle revela na viva nervadura dunha folla nos camelios en flor,
tal vez a mediodía. Bueno, outro texto escrito, isto un pouco o que falábamos antes dos indicios, non? Isto serían, bueno, como lle chama como lle chama? Índices, non? Serían índices, pero que teñen un valor trascendente para a poeta que os está lendo así. É dicir, a pedra provoca unha onda, a folla da árbore ten uns nervios, e ela lee aí un texto, está lendo un texto hermético, non nos di que significa ese texto, pero, en fin, intúe que ese texto anuncia a chegada do amor. ¿Algún comentario sobre isto? Bueno, o mellor ao final anímanse un pouco. Bueno, non pasa nada, Eu teño rollo de abondo, pero tampouco vos quero marear. Ademais, a verdade é que a mellor dou vos as claves antes e entonces tampouco vos deixo. Bueno, este é un poema precioso, pero só puxen 3 versos. Tiña ao principio enteiro, pero entonces tiñamos que entregar 10 folios. E entonces, bueno, decidín reducir un pouco. Este é un poema de Antón Avilés de Taramancos, poeta da xeración seguinte a de Luz Pozo e Álvaro Cunqueiro, a xeración que se chama dos 50, é dicir, a mesma xeración de Xosé Luis Méndez Ferrín, por exemplo, non? Antón Avilés de Taramancos, bueno, a veces o coñecimento da vida ou de algúns datos biográficos dos autores axudan a entender ou a vivir con maior intensidade certos poemas. Avilés tivo moita relación co mundo do mar, non como navegante el, pero sí a súa familia de mariñeiros. El era dunha aldea chamada Taramancos, el realmente se chamaba Antón Avilés Vinagre, pero claro, algún amigo lle dixo, con ese nome non vas a ningún sitio, e decidiu poñerse o pseudónimo de Antón Avilés de Taramancos. E esa aldea de Taramancos está situada na ría de Noia, fronte a uns asteleiros, agora non me acordo como se chaman, moi coñecidos, que aínda funcionan, que aínda traballan, non? Da outra banda do mar están eses asteleiros, non? Entón, el de neno sinte, escoita o ruido, o traballo e o cheiro de aquel asteleiro. E en este poema, do que solamente poño os 3 primeiros versos, di: na outra banda do mar construen o navío. O martelar dos calafates resoa na mañá e non saben que están a construir a torre de cristal da miña infancia. A construción do barco é a construción do propio corpo de Avilés. Bueno, do corpo do personaxe que fala aquí, de él, vaya. O poema sigue e se completa falando de que cando a enxarcia reboe movida polo vento, será meu corazón que ensinta o vento ou algo así. Bueno, por eso en este caso, a verdade, debería estar o poema completo. Leído o poema completo, comprendemos que él está observando de maior, fronte ao asteleiro, está evocando cando os calafates, bueno, os constructores de barcos e os calafates, que son os que meten, que calafatean, o sea, os que poñen a brea, o esparto, o que sexa, non sei, e clavos para xuntar ben as madeiras da coberta, non? Construen a torre de cristal, que é, por un lado, esa torre de cristal é o barco, pero por outro lado é el mesmo como ser humano que se dedica, entre outras cosas, ao soño, a fantasía que representa a torre de cristal, non? Este libro, As Torres no Ar, fala un pouco de todo eso tamén, fala da fantasía e da imaginación dun neno. Avilés de Taramancos estuvo de emigrante, creo que 20 anos, en Colombia, e cando volve, bueno, había empezado a escribir xa e publicar algún libro antes de marchar, e cando regresa, nos anos 80, e cando se empeza a facer coñecido e a publicar os seus libros. E este libro, As Torres no Ar, é o libro da recuperación, non? Do seu lugar, do seu espazo e do seu tempo de neno, non? Esa zona da ría de Noia. Bueno, un poeta da seguinte xeración, da mesma xeración da que eu formo parte, chamada xeración dos 80, é Xavier Rodríguez Baixeras. Este é un poema xa moi recente, do ano 2000, publicado
no ano 2006. E está completo, isto non é un fragmento, este poema está inteiro. Sempre a brotar a néboa nesta rexión, e sempre voces escuras e remotas. Sempre fuxidía a raiola que devolve unhas ás esvaídas. A larva da humidade alentando na pedra, a cortiza dos troncos devorada por tesoiras de insectos verdecidos, os furados que non lembra ninguén. Cegueira que acaricio onde se aloxa a voz desterrada, hóspede do que foi. Bueno, eu coñezo moi ben a Xavier e coñezo moi ben os ámbitos dos que el fala, dos espacios dos que el fala, e por iso isto me axuda a vivir con maior fondura o poema. El ten unha casa que Ánxel tamén coñece, no norte, na zona de Foz, entre Foz e Burela, na costa da Mariña Luguesa. É unha casa nobre, un pazo que herdou da súa familia, e é un sitio onde vai solamente no verán, de modo que ali, bueno, pues contempla, por exemplo, a humedade, ¿no? Un sitio non abandonado, pero, en fin, un sitio que non está permanentemente habitado. Ademais, é terra de néboas. Por eso dice que en medio desa néboa sempre brotan voces escuras e remotas. Quen creedes que poden ser, ou de quen poden ser estas voces escuras e remotas? Efectivamente. Son os antepasados, que é un tema ademais recurrente na poesía de Baixeras. Constantemente na poesía de Baixeras aparecen os habitantes que viviron esa casa efectivamente día a día, non como el que vai a pasar o verán. Ali vivían campesiños de certo nivel, eran fidalgos, pero que traballaban a terra ou por lo menos dirixían os traballos da terra e de vez en cando, en aquel pazo, pódense escoitar esas voces fantasmais. Hai poemas preciosos de Xavier Baixeras con este tema. Fixádevos, voces escuras. Unha voz pode ser escura, de unha maneira obxectiva. Sabedes como se chama este recurso, consistente en combinar unha sensación con outra de diferente orixe? A voz é unha sensación auditiva e a escuridade é unha sensación visual. Exactamente. Eso é unha sinestesia. Por certo, que eu descoñecía algo do que me enterei hai pouco por un periódico, por un xornal, que hai persoas que teñen problemas de sinestesia, é dicir, que perciben, o sea, é un desarranxo mental, que perciben un son e ven acordes dese son, e pode ser un pouco angustioso, claro, esa confusión. Bien, a sinestesia é un recurso moi característico da poesía máis sensual, claro, máis sensitiva. Por exemplo, que sería, por poñer un exemplo claro de poeta moi sinestésico, Rubén Darío, ou outro, Juan Ramón Jiménez, en fin, esta combinación. Voz escura. Hai unha, evidentemente, isto é unha imaxe, claro. Atribuir a unha voz o carácter de escuridade quere decir que se lle considera, bueno, unha voz quizá tétrica, quizá dramática, quizá que dá medo ou algo así, non? Sempre fuxidía raiola, unha raiola de sol, fuxidía, é un lugar de pouca luz, verdad? De sol pouco intenso, que devolve unhas ás esvaídas. En medio desa raiola veñen unhas ás de algunha ave tal vez tamén misteriosa, remota, e esas son ás esvaídas, ás, bueno, de perfil non demasiado claro. A larva da humidade, eu creo que isto é unha fermosa imaxe, moi conseguida, a humidade como se fose creada por un animal, ou a humidade mentras está comezando, en estado de larva. A cortiza dos troncos devorada por tesoiras de insectos. Aquí quizá teríamos xa unha imaxe lexicalizada, esos insectos que utilizan instrumentos do seu propio corpo como tesoiras, quizá xa se diga así, a tesoira dun insecto, non? A que hora acabamos? As 9:30 vamos a follar fora.
Bueno, no, pero me quedan 2 poemas solo. Digo para prevenir, non? Máis que nada. Sí, no, bueno, eu remato ahora e si hai diálogo, coloquio, preguntas, encantado, e se non, estades xa esgotados e como por culpa miña non pensades ler nunca máis poesía, pois que mala sorte. Este poema é meu, e entonces coñezo moi ben, pero non me vou enrollar demasiado. Por certo, un poeta, que teño dúbidas eu sobre isto, debería ou non debería explicar as claves biográficas que xustifican o resultado discursivo dun poema. Ás veces estou nun recital ou nunha charla sobre poesía e se teño que ler poemas meus, teño a tentación sempre de dicir este poema escribí nun día que me pasou isto e tal. Que ocorre? Que se se dan esas claves, se condiciona un pouco a lectura dos demais. Pero, por outra parte, en fin, tamén axudas a entender o mundo propio. Bueno, non sei, non teño claridade sobre isto. Entre as sustancias primeiras hai un cristal paralizado. A miña vida detivo o seu sentido na figura das augas en semente. Xa nunca fun despois os ollos que ese día sentiron o instante da primeira onda na ribeira de xullo. Eu creo que o poema se pode entender moi ben, podes entender moi ben. Cal creedes que é a sensación que eu quero transmitir aquí? Entre as sustancias primeiras hai un cristal paralizado. A miña vida detivo o seu sentido na figura das augas en semente. Eu xa nunca volvín ser os ollos que ese día sentiron o instante da primeira onda na ribeira de xullo. Está todo dito no último verso. No último verso está dito todo. A experiencia de un neno que por primeira vez vai á praia e ve no mes de xullo, primeiros días de xullo, unha onda pequeniña, este é o meu recordo, non? Eu debía ser moi cativo, moi pequeno, e a sensación dunha onda pequeniña caendo sobre a area, bueno, me quedou grabada para sempre. E digo, entre as sustancias primeiras que me formaron como ser humano, hai un cristal paralizado. Ese cristal paralizado é esa pequena onda, que parece que non vai caer, que cae moi despaciño. Unha onda moi pequeniña e moi transparente, cae como un cristal. En ese momento a miña vida se detivo o seu sentido, o sentido que se estaba empezando a organizar, digamos, da vida dun ser humano, queda detido na figura, digo, as augas en semente. É dicir, non sei, eso sí que sería un pouco complicado de explicar. As augas que son a semente non do propio mar, sino de min mesmo. As augas que son a semente dunha experiencia ou dunha persoa que ten unha experiencia como é a de sentirse emocionado ou sorprendido frente ao mar. E xa nunca, eu non volvín ser nunca máis os ollos que ese día sentiron ese instante. Eu era, en ese momento, ou desde agora, desde o momento que escribín o poema, eu vexo que eu era uns ollos. Eu era fundamentalmente uns ollos mirando unhas ondas que caían moi lentamente. Bueno, aquí tedes, por exemplo, imaxes como cristal paralizado, bastante recurrente, se usa con frecuencia o termo cristal para referirmonos ao mar, sobre todo ao mar plácido e tranquilo. O cristal, por outra parte, é o símbolo da transparencia, da inocencia, é o símbolo da inocencia tamén, é o símbolo da claridade, e está incluso na lingua común, claro como un cristal, unha persoa que fala ou que se manifesta como un cristal. O das augas en semente, eu creo que, aínda que é unha imaxe confusa, desas que o propio poeta non sabe moi ben que quiso decir, e, bueno, o demais é moi transparente, o instante da primeira onda. Os ollos, aínda que aquí teñen un significado moi concreto, porque se refiren
aos ollos dun neno que está mirando unhas ondas. Os ollos son, na poesía, moitas veces, símbolos da persoa enamorada, porque o amor, o namoro, sobre todo, o sea, o flechazo, comeza polos ollos, non? Comeza pola ollada que lle botamos a outra persoa. Entón, na poesía popular se fala moitas veces de ollos, e ollo significa mozo ou moza namorado. E, sin embargo, ao ler eu penso que, a pesar desas explicacións que das, este poema pode ser interpretado en outras claves. Claro. Quero dicir que a polisemia está tremendamente presente. Por exemplo, eu esquecín esa hora e eu fui levado a pensar en na paternalidade, de que isto era, o sea, despreciando un pouco a condición de entre sustancias primeiras, trasladando ese verso, de que isto pudera ser un acontecemento tan grave ou tan trascendente como eventualmente pudera ser a paternalidade. O ser pai. Sí, pensei neso. Bueno, digo que esa posibilidade non é un equívoco, é unha liberdade interpretativa. Evidentemente, está claro. Está claro que o poema, como está construído coa lingua, e a lingua é polisémica, e sobre todo, cando utilizamos imaxes, cando utilizamos unha linguaxe que se abeira ao irracional, pois é interpretable. É interpretable incluso contra a propia vontade do poeta. Eu acabo de darvos a miña propia interpretación, baseada na miña propia experiencia. Pero se eu non vos conto isto que vos contei, e ledes o poema, podedes interpretarlo de outra maneira. Home, hai interpretacións que serían absolutamente ilexítimas. Por exemplo, este non é un poema de guerra, por exemplo. Quero dicir, que habería un límite, non? Hai un límite. Pero dentro deses límites, o que acaba de decir Ángel, como que eu aquí estou falando da paternidade, da experiencia de ser pai, podería toparse claves. Por eso, realmente, a poesía está permanentemente sometida a hermenéutica, non? E os críticos discuten se o poeta quiso decir isto ou quiso decir isto outro, claro. Bueno, e por último, un poema dunha rapaza moi nova, debe rondar os 30 anos, o sea, non sei, casi de vosa xeración, un pouco maior, que me parece unha das poetas máis importantes que hai en Galicia en este momento, que se chama Olalla Cociña. Alicia era, ou non sei se vive aínda, a súa avoa. É un libro dedicado á súa avoa, que era unha avoa campesiña. Un dos grandes méritos que ten para mí esta poeta é que nun tempo en que a poesía de tipo rural foi desbotada, porque claro, cando, non sei, nos anos 50 e 60, e antes non digamos, era moi frecuente que a poesía galega tivese por tema central casi o mundo campesiño e o mundo rural. Entón, parece que se eliminou por completo eso. Pero claro, hai poetas que teñen unha ancoraxe rural na súa vida moi evidente, non? Os seus pais, ou eles mesmos, aínda hoxe, os seus pais, os seus avós. Entón, Olalla ten a gran virtude de que, con linguaxe de hoxe, é capaz de transmitirnos a experiencia contada pola súa familia e vivida tamén por ela do mundo rural. Nela habita a neve que se compasa, orballo entralle polas xemas das dedas, nordés segue costa arriba pola caluga. Así que, devagar, vai metendo os peiños na cociña de leña, vai entrando unha perna e logo a outra, e van os peitos, as maos encalecidas, e prende suavemente como unha caroza. Alicia arde cando as lascas de piñeiro. Bueno, é unha escena exagerada, evidentemente, é dicir, na broma non, pero ten algo de lúdico este poema, non? En ela, nesta muller, habita a neve, é tal o frío que pasa ou que pasou, que vive nela a neve. Entralle polas xemas das dedas dos pés o orballo, e o nordés pola caluga, costa arriba. Entón, era tan metida, tan consustanciada coas perturbacións atmosféricas do frío, da neve, da chuvia e tal, que mete os pés, os peiños, na cociña de leña, primeiro entra unha perna, despois entra outra, os peitos, as mans, e plántase e lume, e arde como unha caroza. Pero ese arder non está visto aquí como unha combustión negativa, é dicir, non é a morte, non? É outra cousa, é a integración da muller no lume do fogar, ou algo así, verdade?
Bueno, y por mí acabé. Pero si tienes algo que preguntar...